e Lembranzas Galegas da Universidade Popular de Vigo, un grupo que naceu no ano 1963 da man de doña Maruxa Méndez. A realidade de Lembranza, muiñeira de Xanceda, unha das muiñeiras de máis personalidade das moitas que existen en Galicia, sobre todo na comarca de Ordes, de onde é originaria este. Existe unha gran diferencia na forma de interpretala entre a muller e o home. Aquí está, pois, nesta segunda data da Xornada do Folclore Galego, muiñeira de Xanceda, pola agrupación folclórica Lembranzas Galegas da Universidade Popular de Vigo.